Son moitas as persoas que percibimos o mundo antes e despois da Covid-19, adquirindo conciencia do punto de partida mentre nos encamiñamos cara a un futuro cuxas bases, en moitos casos, non poderán asentarse nas ata de agora establecidas. Neste tránsito estánse a facer evidentes as eivas da nosa sociedade, algunha delas con particular crueza. Tal é o caso da consideración cara ás persoas maiores e, singularmente, cara ao cuidado asistencial que lle estamos a prestar nos nosos centros residenciais. Toda unha vida productiva que contribúe ao ben común esquécese ao entrar nas residencias de maiores, nas que en moitas ocasións as mulleres e os homes anciáns son percibidos como números e, sobre todo, como gastos. Desde que Feijóo é presidente da Xunta non se ten creado ningunha soa praza en ningunha residencia de xestión pública directa. E isto houbera sido crucial para mitigar o impacto da Covid-19, pois as residencias públicas de xestión directa demostraron ser moito máis seguras para a vida que as de xestión privada. Aproximadamente o 45% das mortes en Galicia por coronavirus partiron de residencias de maiores, e desa porcentaxe o 98% tiveron a súa orixen en residencias privatizadas. As estatísticas do Centro Superior de Investigacións Científicas demostran a vitoria deste modelo monetarista en Galicia, onde se xestionan o 72,2% das prazas en residencias deste sector privado, case 5 puntos por enriba da media nacional que está no 72,8. Esta tendencia ainda é moito máis acusada en Ourense, acadando as residencias privadas o 81,1% na nosa provincia e incluso ata o 86,09% se nos atemos aos datos da Xunta. Entre as entidades privadas destacan a Fundación San Rosendo, que ten 1.832 prazas que representan o 32,23% do total, seguido da Fundación Valdegodos, Domus Vi e Coviastec, unha empresa de construción. Escasa cualificación laboral, salarios baixos, situados todos eles na órbita do salario mínimo interprofesional, xornadas esgotadoras, multifuncionalidade laboral, limpeza, cociño, aseo de maiores, caen sobre as costas do persoal auxiliar dos centros privados, cuxo ratio empregado residente mingua considerablemente ao comparalo co das residencias públicas. Todo elo con un único obxectivo, maximizar o beneficio empresarial e conseguir, en definitiva, maior rédito económico. O último e peor dos ingredientes deste modelo deshumanizador é o referido á consideración da persoa maior dependente como suxeitos en igualdade de dereitos, sobre todo respecto do máis esencial, da propia vida. Tan fatídica receita fíxose explícita no protocolo do Sergas referido aos criterios de inclusión de pacientes nas unidades de hospitalización, neste caso na de Porta do Camiño, en cuxo cuarto e último punto dicía exclusións. Persoas con dependencia severa, grao 2, e gran dependencia, grao 3. Deste xeito, deixábase fora das denominadas residencias integradas ou medicalizadas aos casos positivos en Covid-19 con niveles medios e altos de dependencia, xerando, como é lóxico, reaccións comprensibles de indignación entre os familiares destes residentes. A este proceder hai que engadir a deliberada falla de transparencia coa que manexou as cifras de mortes Feijóo e a Xunta de Galicia. De tal circunstancia teñese feito eco os medios e particularmente da posición dos familiares, sinalando que as 132 mortes oficiais nas residencias hai que engadirlle 139 ou 140 adicionais que están vinculadas ás residencias aínda que non finaran nestas, é dicir, nos hospitales, totalizando 272 mortes por o Covid-19, e aínda hai que di ata 300. Os datos oficiais indican que 232 finados por morte do coronavirus na nosa provincia, só 26 aconteceron en residencias, que representa menos do 20%. Que é, ademais, moito menos do que sole consultarse e encontrarse en Galicia. Sen embargo, as informacións das organizacións de defensa dos maiores, de residentes e dos propios familiares dos centros ofrecen un panorama ben diferente. En concreto, contabilizan 76 mortos en Ourense, nas residencias, que constituen o 57,57% do total provincial, 10 puntos por enriba da media de Galicia. A diferencia entre os datos da Xunta e das organizacións de defensa dos residentes estriban en que a primeira exclúe das estatísticas as mortes por Covid-19 que acontecen fora das residencias de Ourense, por exemplo, nos hospitais. Cada unha destas mortes é unha traxedia que debe ser analizada e investigada. Non damos abasto, non temos personal suficiente, temos positivos dentro dos residentes e temos positivos dentro da plantilla, moitos, que están en cuarentena nas súas casas. E necesitamos máis, necesitamos a axuda. Estamos agradecidos a todo o que nos está chegando e a todo o que nos está vindo, pero non é suficiente.
O caso da residencia San Carlos de Celanova foi o primeiro en saír á palestra. A irrupción da Unidade Militar de Emerxencias, a UME, remitida dende a subdelegación do Goberno, foi a primeira acción decidida sobre o problema, seguida do desprazamento dos médicos da Unidade de Hospitalización a Domicilio, a ADO, dos Sergas e de traslados á Residencia Integrada de Molgas, entre outras accións menos transparentes, ordes de silencio incluídas, así como declaracións de Feijóo culpando ao Goberno de Estado da falla de persoal no centro. O resultado final, alo menos 25 contaxios e 11 persoas que finaron. Por outra banda, ante as preocupantes noticias que chegaban dende a residencia de Nuestra Señora de Fátima, o alcalde de Obarco solicitou o 26 de marzo que se aplicaran test de coronavirus a residentes e traballadores, e logo insistiu para que o centro fora intervido pola Xunta. O 11 de abril, cando tivo lugar esta intervención, xa non se puderon evitar contaxios por coronavirus en 60 dos 89 residentes e 18 traballadores, nin, desafortunadamente, que finaran 17 maiores. Seguramente a intervención limitou o alcance da traxedia, pero debería haberse realizado antes. Finalmente, a crise debido a contaxios por coronavirus na residencia Nuestra Señora de la Esperanza en Ourense capital aínda foi de maior magnitude ás anteriores, tanto en número de contaxios como de falecementos. 140 persoas contaxiadas e 40 mortes. De novo, a demora nos test masivos parece crucial. Segundo transmitiu a propia Fundación San Rosendo mediante declaracións recollidas no Faro de Vigo o 5 de abril, o primeiro contaxio contrastado data do 21 de marzo e ata o 4 de abril non tiveron os resultados das analíticas totais. É dicir, pasaron máis de 2 semanas e nesa situación, mentres a residencia estaba nunha situación caótica, é como se estoupara unha bomba na metade da residencia, en palabras dun dos familiares. E a todo elo hai que engadir outro factor de risco, que son as deficiencias de xestión do centro, que aparece ademais reflectido no informe de fiscalización do gasto en atención residencial a persoas maiores e dependentes elaborado por o Consello de Contas, que realizou numerosas advertencias sobre o funcionamento das residencias de maiores da Fundación San Rosendo e, de xeito singular, da propia Nuestra Señora de la Esperanza, na que detectou cadros de persoal desfasados, con traballadores asumindo funcións para as que carecen de competencia, e ademais con graves incumprimentos no persoal médico ou con postos cualificados que definitivamente non aparecen, tales como o psicólogo ou o traballador social. Todo elo acontece nunha residencia que prima unha atención low cost sobre a atención de calidade. Os maiores destas residencias e as súas familias foron todos eles víctimas dun sistema sociosanitario que ten pouco de social e menos aínda de sanitario. Con tal situación de fondo, debe investigarse o sucedido con detalle, en troques de tapar as cifras dunha realidade tan tráxica. As Consellerías de Sanidade e Política Social da Xunta de Galicia son responsables da saúde e da inspección do control e nos centros respectivamente. Neste senso, e en aras a necesaria transparencia, é preciso que aporten luz sobre a existencia ou non de expedientes sancionadores, así como das medidas correctoras, de ser o caso, tras o informe do Consello de Contas. Para a Asociación Galega en Defensa da Sanidade Pública existe unha relación entre as deficientes condicións previas das residencias e a incorrecta xestión realizada pola Xunta. E esta relación establécese co elevado número de persoas afectadas, tanto entre internados como entre traballadores, que tiveron que afrontar a situación a pesares da falta de recursos e de equipos de protección adecuados. Debemos exixir ao Parlamento de Galicia crear unha comisión de investigación sobre a xestión nas residencias da terceira idade polos contaxios e falecementos. Tamén debemos instar a Xunta a que a próxima residencia que se construa en Ourense sexa de xestión pública directa e elaborar un plano para a medicalización de todos estes centros en caso de pandemia. Igualmente é fundamental mudar as políticas de privatización para camiñar cara á xestión directa. Establecer un mecanismo de acceso á información para as familias dos residentes que sexa transparente, diario e que dote a todos os profesionais e residentes de test e de EPIs. Todo elo para protexer aos nosos maiores, vulnerables polo declive asociado á idade e pola agrupación na que viven nas residencias. Porque de xustiza social garantirlle unha vellez digna ás persoas que loitaron por nós, e porque tragedias como estas non deben volver a acontecer nunca máis.